Esta é a imaxe habitual dende hai xa moito tempo nas rúas de calquera cidade ou vila, pero a partir deste xoves a estampa pode mudar. O uso da máscara deixará de ser obrigatorio no exterior. En Pontevedra hoxe, que máis e que menos, celebraba a decisión. Que ben, moi ben, porque a min faime moito daño. Te digo que a veces non salgo por non llevar a mascarilla, así que para mí é estupendo. Home, si somos responsables, pareceme ben. Si hai unha aglomeración e a poñemos, pero bueno, eso habrá de todo, non? Pues bien, se está mejor sin mascarilla. Ni bien ni mal, me parece que cada uno haga lo que crea máis oportuno. O Ministerio de Sanidade acordouno coas comunidades autónomas hoxe mesmo. A decisión será aprobada mañá polo Consello de Ministros e sairá publicada o mércores no BOE para que poida entrar en vigor o xoves. Manterase como obrigatoria ao aire libre só en eventos multitudinarios, sempre que as persoas estean de pé e se non se pode manter 1,5 metro de distancia naqueles eventos co público sentado. Deixa como recomendación o seu uso no caso de aglomeracións urbanas. Neste caso parece que o máis lóxico é aplicar o sentido común. Pero esperemos que cada un faga o que considere oportuno, no sentido que se, por exemplo, hai moita xente que está no exterior, hai moita xente, pois poder poñer a mascarilla, e bueno, con sentidiño. Eu seguramente vou na retirar e poñer, é dicir, se hai pouca xente, retirareina, e se me meto na aglomeración, pondreina, ese é o que eu teño pensado. Lo haremos por momentos, donde vea gente la llevaré y donde no, me la quitaré. Lo que pasa es que hay que seguir con el cuidado de al entrar en los locales cerrados hay que volverla a poner, que mucha gente se olvidará. A máscara volveu ser obrigatoria na rúa a finais do mes de decembro en pleno incremento dos casos de coronavirus en todo o estado. Agora, mes e medio despois, deixará de selo baseándose na mellora de todos os indicadores epidemiolóxicos.